Boas tardes a todos. Primeiro de nada, presentarnos. Somos Juan e Sara. Hoxe estamos en representación de pediatras en Verín xa. Convocamos a prensa comarcal porque queríamos comunicar a todos os veciños de Verín e comarca as últimas novas sobre o proceso de concurso de méritos para cubrir as plazas de pediatría, tanto de primaria como de hospitalaria, na comarca de Verín. Antes de darvos o detalle de toda a información que temos, pois moitas gracias á prensa por acudir, tanto a COPE como o Diario de Tâmega, e tamén moitas gracias a Eber porque nos prestaron o local para que pudésemos facer esta pequeniña rolda de prensa, vamos a chamar así. Entón, o que queríamos contar hoxe é que o pasado 18 de abril finalizou o prazo para tomar posesión das prazas que se asignaron por mor do concurso de méritos para cubrir estas plazas de pediatría, que, como recordamos, teñamos 2 plazas asignadas á primaria, o centro de saúde, e 2 plazas para pasar a fixas en hospitalaria. Entonces, unha vez terminado o proceso, o que nós sabemos é que das 2 plazas de primaria só se cubriu unha. Temos unha pediatra nova, que se chama Elena. Dentro de hospitalaria, realmente cubertas como fixas, só temos unha, a de Carla. Entón, cal é o panorama que se nos presenta? Pois, agora mesmo, en primaria, Juan Pablo terminou os seus servicios, o noso sempiterno pediatra, o que desde aquí volvemos a manifestarlle o noso eterno agradecemento. Veunos a ver a providencia, porque Elena escolleu Verín, para vir. Desde aquí damoslle as gracias a Elena e debemos dicir que, aínda que leva moi pouco tempo, estamos todos encantados e maravillados do boa profesional que é, así que tivemos moita sorte en moitos sentidos. E aquí empeza o que nós consideramos é unha situación que non é sustentable, nin é o acordado, nin o prometido. Na reunión que nós tuvemos co conselleiro anterior, co señor Comesaña, no seu momento, con Rubial, a nós garantíusenos que esta situación non se iba a producir. Sorpresa, sorpresa, pois así estamos. Non temos as plazas cobertas. E o que temos é, hoxe, unha pediatra sola en primaria, completamente desbordada. Esa é a realidade. Para tratar a uns 2.043 nenos, que é o dato que dá o conselleiro, sin velo oficialmente en ningún sitio. Consideramos que a Administración débenos un respeto á cidadanía e aos traballadores. Non se pode ter os profesionais traballando desta maneira, sobrecargados constantemente. A maior parte de nós, ou moitos de nós que somos asalariados, en algún momento das nosas vidas sufrimos o que é unha sobrecarga de traballo porque non se poñen os recursos suficientes, e en que só sexa por empatía, o que non queremos para nós, non o queremos para ninguén, e menos para aqueles profesionais que teñen nas súas mans a saúde dos nosos pequenos. Estas non son as condicións para facer un bo traballo. Nos trasladamos as nosas inquedanzas á Administración pola vía que o conselleiro nos recomendou. Fai unhas 3 semanas xa, máis ou menos, metemos un escrito a través do hospital de atención ao paciente dirixido á señora Guillermina, porque nos éramos conscientes da situación na que estábamos. Pedíamoslle que nos explicase que ían facer, que era o que estaban planificando para solventar esta situación. A nosa sorpresa é que, cando anunciamos esta rolda de prensa este mércores nas nosas redes sociais, hasta esta mañá nadie nos dixo nada, pero esta mañá, sorprendentemente, son casualidades que pasan na vida, totalmente. Contestáronnos, pero non nos contestaron. Invítannos a unha reunión o próximo martes a que, por suposto, acudiremos para escoitar de primeira man aquilo que nos teñen que contar. Queremos salientar que non sabemos o que acontece na nosa comarca. Hai este refrán que dice: cuando las barbas de tu vecino veas pelar, por las tuyas a remojar, en castellano. Entonces, miramos tamén o que sucede ao redor na nosa comarca. Desde que nos manifestamos conxuntamente en febreiro, con Xinzo e con Carballiño, os nosos compañeiros e papás de Xinzo e de Carballiño, respectivamente con 1.700 e 2.300 nenos, seguen na mesma situación. Xinzo ten un só pediatra a piques de xubilar, e o Carballiño tamén ten un só pediatra, e aí non se lles espera.
E resulta que no Barco, que tamén está moi preto, que é outra das grandes zonas da provincia de Ourense, estalles a piques de pasar o mesmo. O único pediatra que teñen xubila. Entón, nesta situación, aí o que sí que vemos é certo halo de esperanza en cuanto á xestión política, porque enterámonos de que todos os grupos políticos firmaron un compromiso ou acadaron un compromiso de empuxar xuntos a Xunta a buscar unha solución. Encantaríanos que se espallase ese exemplo, porque a saúde non debería ser unha cuestión partidista, debería ser un asunto político, e nós creemos firmemente que todos estamos de acordo en que Verín necesita 3 pediatras en atención primaria, nin menos. Entón, esperamos das forzas políticas da nosa comarca que cunda o exemplo. Tamén nos chegan noticias de que en Ourense cidade estáse producindo o mismo, que hai centros de saúde que xa teñen escaseza de pediatras. Entón, neste sentido, como o señor Comesaña nos recoñeceu na reunión que tivemos que a realidade de Galicia é que temos menos demanda que oferta, é dicir, hai menos pediatras que plazas de pediatría, esta solución do concurso de méritos non é unha solución. Parece que estamos pelexando entre os concellos por os profesionais. Pero hoxe, ademais, enterámonos de unha cousa que pode resultar relevante. Vámonos poñer así tal cal foi. Como somos pais e nos comunicamos entre nós, pois unha nai ou un pai comentou-nos, pois curiosamente, eu se pido cita, a semana que ven saeme pola tarde. E nos quedamos moi sorprendidos, agora estábamos comentando con a máis eu, pola tarde, nos non temos, serán ir ás urxencias, non, teño cita. E nos cita. Entón, ahora mesmo temos unha captura de pantalla das citas para a semana que ven, e sorprendentemente, por exemplo, o día 12 de xuño, o fillo de Juan ten de tarde e as miñas fillas poden ter de mañá a mesma pediatra. Entón, se agora están sobrecargados de traballo, a solución é metelos a facer máis horas. É o mellor decirnos a nós que nos abren pediatría de tarde. A costa do esforzo dos demais. Non sabemos. Especulamos con que poida ser isto, temos as capturas de pantalla aí. Home, moitas horas son de arreo desde as 8 da mañá que tentan entrar en a primaria, toda a mañá e toda a tarde, atendendo que nos salen unhas 30 e pico, 40 36 personas e 38. Se esa é a solución que plantexa a Administración a costa de extenuar os seus traballadores, desde logo non estamos de acordo, non o compartimos e non o queremos. Non o queremos. E insistimos, empatía, o que un non quere para si non o quere para os demais. E iso redunda na calidade do servizo e na saúde dos nosos profesionais, que tamén nos temos que cuidar. Entón, neste sentido, reclamamos de novo a Administración un plan e non medidas paliativas para curar a un enfermo que está a punto de morrer. Un plan realista. Somos conscientes, porque somos persoas preocupadas, de que non é un problema de fácil solución. Non é. É un problema estructural. Pero a Administración ten que estar á altura dos retos que ten diante. É o que non nos pode ofrecer sempre solucións que pasan por vestir a un santo para desvestir a outro. Que non nos sigan enganando cos concursos de difícil cobertura, porque é moi fácil logo decir que os pediatras non queren estas vacantes. Tamén é moi difícil querer unha vacante se te están explotando laboralmente. Dito isto, facemos un chamamento tamén a todos os veciños da comarca, porque levamos un ano e medio xa con este tema, somos poucos os que estamos na primeira liña e precisamos a Vía Nova. Que voluntarios, que xente que teña ganas, que queira aportar, que se nos una, por favor, que se nos escriba o email que temos disponible nas nosas redes, porque ao final isto a nós tamén nos sae da pel, é unha cuestión de tempo e de esforzo, facémolo única exclusivamente por os nosos fillos, pero redunda no beneficio de todos. Encantaríanos ter un pouco máis de participación e poder rotar máis en todas as iniciativas. E tamén porque chega un momento en que xa non se lle ocorren máis ideas. E todo este proceso
ao final hasta se converte un pouco en algo doloroso personalmente. Foi un baixón para nós, despois de todo o esforzo e de todas as reclamacións, ver que nos las prometíamos moi felices con aquelo de que se cubrían as plazas e ao final estamos así. E a costa do que estamos. Entonces, a todos os veciños e veciñas, a todos os pais e nais, animados, que sempre merece a pena. Apréndese moito, e fanse novas amizades, hai moito compañeirismo, recomendamos volo moito e necesitamos vos moito. Polos nosos fillos, porque só contan con nós. Por último, tamén temos que recordar que seguimos esperando unha resposta formal por parte do Concello á petición que lles fixemos de un recoñecemento público para Juan Pablo. Somos conscientes de que non son cousas que sucedan da noite para a mañá, pero non estaría de máis que nos expliquedes se o tomades en consideración ou que esperades facer. Entón, sen Juan Pablo, solo con Elena, María José, preséntase novamente un inverno duro. E se xa hoxe están desbordadas, que estamos ao pé do verán, a cousa non pinta ben. Oito, moitas gracias a todos e esperamos que a próxima vez que nos reunamos sexa para mellores novas e mellores motivos. Un saúdo.